Que está cunha serpe no pescozo, Octavio. E non pasa nada porque as raíñas se chama Apophis como un nome mitolóxico, Sí. que era a deusa do amor, a deusa da paz, a deusa do benestar, e ela é Apophis, e ela é raíña do benestar, porque non ten absolutamente nada. E a levaban nos tempos de Exipto, Sí. as levaban na man como se foran colares ou aquí no pescozo. O sea, que os egipcios paseábanse cas serpes. Esta, por certo, é unha pitón, pode ser? Pitón regius. E pitón regius precisamente porque era regius, raíña. Era unha pitón, e é unha pitón, que ten moitísima elegancia. E, ademais, podes estar absolutamente tranquila porque non vai facer absolutamente nada. Non vai facer absolutamente nada, non vai trabar, non vai facer nada. É unha serpe constrictor, é dicir, que o que ten que facer é, para cazar, facer unha constricción. A constricción queres dicir afogar a presa, non? Sí, pero máis que non morren por afogamento, morren polo torrente sanguíneo, que realmente o que fan é que apretan. que apretan, entonces o torrente sanguíneo non chega a baixar e non chega a sangre ao corazón e entonces morren. E despois sí que a pode trabar. Falando, por certo, de Exipto, esta non sería a serpe que se cargou a Cleopatra, non? Parecida. Ai! Parecida. Pero esta serpe non é... Non é velenosa? Non, non é velenosa. E, ademais, mira, vou facer unha cousa, a ver se me deixa. Isto é sinal, que mo dixo o dono, o tutor, Juan Carlos, que lle dou moitísimas gracias, que está por aí atrás, de que ten confianza comigo. E eles teñen confianza, pero poderíamos entrar en materia de onde viven, e como viven, como se reproducen, un montón de cousas. Queres que te conte? Por suposto, onde viven estas serpes? Viven na zona do Sahel, que, bueno, pois, na parte do norte de África, e cruzando de liña a liña de oeste a este. E aí viven entre a sabana, viven entre as árbores, viven nos buratos onde están os ratos, e están quietiñas, non penses que están tomando sol todo o día. Como collen as presas? Unha cousa chamativísima. Mirade, aquí na boca, sí. Se o vedes aquí na boquiña... É unha cabeciña moi pequena, bueno, non? pois nesa boca ten un termorregulador, é como unha cámara térmica que sabe onde está o calor e a partir de aí, zampa os ratos, os grilos, todo aquilo que se lle poña adiante que ela teña, que vexa que ten calor e que pode ser comido. E, ademais, desencaixa tamén un pouco a mandíbula para que poida ser tragado porque o traga enteiro. Claro, que chama a atención que con esa cabeciña tan pequena, pois poda atrapar un rato, non? Sí, un rato... O sea, abre moitísima mandíbula. Un rato pode comer hasta un coello, Ah, sí? Un coello pequeno tamén o pode comer. Pero fixadevos ben, porque ten unha a lingua bífida, é dicir, ten unha lingua que está cortada, e nos machos e nas femias teñen algo que é como, digamos que un resorte, que cando están facendo amor, cando copulan, e o macho está perto da cloaca, teñen un hemipene, un hemipene quere decir que teñen dous penes. Utilizan un para botar, digamos que o semen, e aí eclosionan os ovos, despois de 60 días aproximadamente, e xa salen e xa empezan a ter unha vida absolutamente normal. Outra cosa, ti sabes por que estás enrolada? Sabes como lle chaman tamén? Non, o sea, estou fascinada ca serpe. Serpe bola. Porque cando están tranquilas e cando están así, elas non queren lío. Elas o que queren é estar tranquila. Ela agora está tranquila. Tranquilísima. Está aquí tranquila, non ten... Ela di, non me toquedes moito máis, mira. Está enroscadiña aí no teu brazo, ela está observando, está tranquila. Sabedes que moitísimas destas serpes, porque non poñen moitos ovos, poñen o mellor 10 ovos aproximadamente, e viven aproximadamente 10 anos, 20 anos, e en catividade. Hai nas que chegaron a 40 anos. Ah, sí? Pero, cando salen, moitas delas son predadas por outros predadores. Por cales? Pois pode ser un chacal, pode ser un lobo, pode ser un raposo,
pode ser outro tipo de bicho, e son moitas as pequeniñas, as que son pois, realmente son predadas tamén. En cautividade, porque claro, dicías que estas serpes viven en África, non? Entendo que con calor, claro, en cautividade, como se teñen na casa? En cautividade temos que ter a 20, polo menos 24, 25 graus, me comentaban tamén, e o que temos que ter en conta é que non todo o mundo pode ter esta serpe. A partir, esta serpe ten todos os papéis, ten CITES, ten microchip. Ah, sí? Microchip tamén, anda. Sí, e por qué? Porque se considera un animal invasor. Ah, sí? Sí, se considera un animal invasor. Falando con algún biólogo, dixo, bueno, non teño moi claro por qué, porque realmente unha serpe, por exemplo, en Galicia, a non ser que fora polo Levante, unha cousa así, en Galicia duraría horas, duraría pouco tempo, sobre todo no inverno, porque necesitan moitísimo calor. Cada un está preparado para o que está. E despois mudan o que é a pel, para facerse unha pel moito máis finiña e todo o demais. Podes tocar, se queres. Sí, o único que vou facer é porque impón de preto. Non te preocupes. Pero que pasada, sí, ten unha textura como moi curiosa, moi suave, non? Fíxate unha cousa, é curiosísimo cando a tes na man, que ves, ahora mismo está super tranquila, pero moitas veces cando está máis tal, e ahora porque eu penso porque está aquí, cando fai calor, o quentiño do foco. Está co quentiño, pero cando a pos aquí no pescozo, ti notas como vai contraendo os músculos e como vai camiñando, e todo eso fai que as crías tamén, facendo ese tipo de comportamento, suba a temperatura para que esas crías que están aí 2 meses sin moverse de aí. E, por certo, tamén é un animal que tarda moitísimo tempo en ter ganas de comer. Que pasa? Bueno, pois quedome máis tranquila. Justanlle as presentadoras rubias da televisión de Galicia son expertas en comer. Mellor entón a distancia prudencial. Grazas, querido Octavio, por traernos sempre a animais tan curiosos e contarnos estas cousas tan chulas aquí no Termómetro. Grazas, compañeiro. Grazas a vos, como sempre.